Se todo vai segundo o previsto, a ampliación do CEIP Rosalía de Castro do Grove arrancará a finais deste ano. Esta mañá visitaba o colexio o conselleiro de Educación. Román Rodríguez avanzou que a intención do Executivo galego é sacar a licitación a primeira fase deste proxecto no mes de xuño. Esa primeira parte da actuación suporá un investimento de 1,7 millóns de euros. Unha primeira fase, unha fase inicial, vai ser derruir as antiguas casas dos maestros. Se evaluou a posibilidade incluso de rehabilitalas desde a perspectiva técnica, pero están en un estado prácticamente de ruína e o coste económico non teria ningún sentido rehabilitalas. O que se plantea é tirar esas casas, as antiguas vivendas dos maestros, e construir sobre elas pois un módulo onde vai albergar instalacións básicas para o funcionamento do centro educativo. En concreto, nese espazo construirase un comedor de 100 metros cadrados, un novo gimnasio e zonas de almacenaxe. Cun prazo de execución de 12 meses, o conselleiro indica que en canto estea rematada, activarase a segunda fase do proxecto. Sumando ambas, esta actuación ascende a 2,6 millóns de euros. E a segunda fase é xa intervir directamente no edificio docente, mellorando as instalacións, facendo unha obra de rehabilitación integral, cas luminarias, con todo o que ten que ver coas ventanas, un acondicionamento tamén da fachada, en definitivo unha obra de rehabilitación enerxética que vai mellorar moito o confort e lle vai permitir ao centro forrar moito en calefacción. Ao mesmo tempo, Román Rodríguez aproveitou para repasar outras actuacións feitas en centros educativos do Grove. Melloras dixo que en conxunto superan os 3,4 millóns de euros. Vimos de rematar dúas obras significativas tamén no colexio Monte da Vida e as Bizocas, prácticamente 300.000 euros de investimento nos dous, e temos xa tamén redactado, aínda que en supervisión, ainda non está rematada a parte técnica, no colexio no Conveniños. Aí vamos a facer tamén un proxecto de rehabilitación integral. Calculamos tamén un investimento en torno aos 450.000 euros, que sumado todo, como digo, suma casi 3,5 millóns de euros. De xeito inmediato, vamos a licitar a primeira fase